Claro, supimos antes que traer aquí a todos los plenos, lamentablemente, un debate sobre el sector naval, tanto da comarca de Ferrolterra como da comarca de Vigo. Digo lamentablemente porque eu, a verdade, que non sei como non sinten nin vergoña, non? Que os responsables públicos do Partido Popular, as responsables públicas do Partido Popular, da Xunta de Galicia, todo junto ao Goberno Central, pois que esperamos aquí cada 15 días instando a dar unha resposta a unha cidade que está a morrer, efectivamente, e nin siquiera ter a decencia, non? De pasar, digo, en termos humanos, pois siquiera esa mínima vergoña de non ter feito absolutamente nada. E eu sei que quería decir, como fixeron xa as compañeras anteriormente, eu creo que a ética é moi importante, non? Máis aló das responsabilidades xurídicas, que tamén poderíamos falar delas, non? Pero sí que é importante porque a verdade é que nunca se ten visto que, salvo que fai o señor Feijó, que a 48 horas, como foi, do arranque da campaña electoral, teñan a indecencia, mesmo estou segura que chegaron a pensar que outra vez a modo de narcótico iba a servirles a mesma mentira do ano 2012, pois pensaron que efectivamente ese narcótico iba a funcionar na cidade de Ferrol. Pero o narcótico non funcionou e aínda que formalmente o acto de corte de chapa, que un instante, unha foto, produciuse a 48 horas do arranque da campaña electoral, os traballadores, as traballadoras, as súas familias estiveron permanentemente na rúa berrando que non querían ser unha mercadoría electoral. Estiveron facendo algo moito máis importante e é movilizar a toda a comarca para decirles que nunca máis iban a tragar coas mentiras do Partido Popular. Porque mentiras é o que estamos a sufrir. E mesmo fíxese, vostedes asistiron á cidade departamental, asistiron, como dín, os comités de empresa de FENE e de Ferrol de tapadillo. De tapadillo porque tiñan medo. Porque tiñan medo, non foron que de recibir aos traballadores e as traballadoras, aínda que o levan pedindo, como xa trouxemos a esta Cámara, en multitudes de ocasións, levan máis de 16 meses instando a unha reunión co presidente da Xunta de Galicia e instando unha reunión co señor Conde e non tiveron a decencia nin a dignidade ou o atrevemento de desplazarse a Ferrol a reunirse con eles. Por eso tiveron que vir a Compostela a presentar esa nova construcción dun PAN e o nunca visto, efectivamente, ven o alcalde da cidade de Ferrol, ven o señor Núñez Feijó e efectivamente a SEBI, porque non teñen o valor suficiente para facer este anuncio na cidade de Ferrol. E valor suficiente porque hai conflicto social. Porque hai conflicto social. Eu xa sei que xa está movendo a cabeza o señor Tellado, pero señor Tellado, vostede, a pesar do cinismo en termos políticos, sabe que en Ferrol se pasa fame. E sabe que levamos máis de 4.000 traballadores despedidos. E sabe que están de brazos caídos completamente as plantillas principais en Avantia Fene e en Avantia Ferrol. E sabe que a xente xa non vai ao noso concello a pedir unha vivenda para recibir ou a pedir un posto de traballo. Que van a pedir os concelleiros, tamén as concelleiras do Partido Popular, diñeiro para darse de comer aos seus fillos. E isto é real, non é unha novela de Dickens, non. É real. Pasa en Ferrol, señor Tellado. E sabe, ademais, perfectamente que están mentindo a cidadanía. E sabe, ademais, que o flotel, non solamente non é a solución, senón como acaba de pasar, que por eso está moi ben traído o primeiro dos puntos da iniciativa, señora Carmen Adán, pois efectivamente, ele queda excluído na Avantia Fene dese flotel. Pero dígolle máis, señor Tellado, hai resposta escrita do Goberno Central. Estamos a menos dun ano de que se levante o veto a construcción civil en Astano, antiga Astano, na Avantia Fene. Señor Tellado, supoño que vai contestar despois vostede, a ver se vostede ten información e pode dicirnos algo. O Goberno Central xa nos contestou por escrito dicíndonos que está suxeito a renegociación ese veto por parte do Goberno Central. Estamos a menos dun ano, señor Tellado. Eu creo que se vostede ten moito peso e moito liderado na cidade de Ferrol, como están a pedir os traballadores e traballadoras en Avantia, por favor, empecen a moverse para movilizar, como fixeron a Madrid, cando foron vostedes a sede de Avantia, pois empecen a movilizar para que o Goberno Central e ese magnífico europarlamentario que teñen, que sabemos da súa superioridade intelectual as mulleres, efectivamente mova o cu, con perdón, en Europa, para que nos levanten o veto e empezamos a facer na nosa comarca o que sabemos facer, que non solamente son buques, senón son outro tipo de plataformas
que sí generan valor engadido. Por tanto, Alternativa Galega desde la vaya a apoyar los tres puntos, la iniciativa que formula a señora Cañadán, importantísimo, o levantamiento do veto, pero importantísimo o que le interesa aquí e que xa temos traído aquí tamén. E é que dotemos ao hosteleiro de FENE dos recursos materiais que precisa para poder empezar a traballar na construcción de plataformas e de buques de gran deporte e tamén empecen a contratar o personal necesario para que si hoxe en día nos levantaran o veto en Astano, é dicir, en FENE, pudiéramos facer algo máis que barquillos de papel, porque polo de agora estamos sin facer nada. Gracias.